Bueno, bos días. Empezamos rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, ten que ver cun texto legal que comeza ahora a súa fase final de tramitación e que busca seguir unificando e simplificando toda a tramitación que ten que ver cos procedimentos donde hai que observar algún tipo de cautela ambiental, ben sexa ordenación ou avaliación. Na actualidade é certo que existe unha dispersión de normas e regulación sobre eso que acabo de dicir, sobre ordenación e avaliación ambiental, que compre unificar e actualizar no contexto actual, pois para moitos cometidos. Se poden resumir en necesidade de adaptala aos estándares de protección ambiental da Unión Europea e os novos retos sociais e climáticos. Por tanto, o que decimos sempre, avaliar rigorosamente todos os proxectos que teñen algunha incidencia ambiental, pero de acordo cos novos estándares, as novas normas, e os novos retos sociais e climáticos que se está facendo, pero dun xeito non unificado nin simplificado. Por iso, se acordamos iniciar a consulta pública do anteproxecto da Lei de Administración Ambiental Simplificada de Galicia, ese é o nome, Lei de Administración Ambiental Simplificada de Galicia, para unificar toda a normativa e reducir e agilizar os trámites que son necesarios na tramitación de procedementos ambientais. Con isto queremos, como decía, evitar duplicidades, eliminar trámites que a día de hoxe non teñen moito sentido o haber da normativa actual, agilizar o proceso e, por suposto, facer nunha especial incidencia en todos aqueles que sexan imprescindibles, en definitiva, seguir observando todas as garantías de que se cumple coa protección do medio ambiente. Xa digo que ahora empeza a consulta pública ao anteproxecto de lei e toda esta tramitación levará a que agardemos 3-4 meses poida convertirse nun proxecto de lei para remitilo ao Parlamento de Galicia. Vai incorporar moitas novedades, por exemplo, integrar nun único proceso trámites que agora están separados na Administración local e na autonómica, que en moitos casos supoñen duplicidades, crear un novo instrumento para unificar nun único proceso tamén a autorización ou permiso para as industrias consideradas de baixo impacto e, polo tanto, simplificar a tramitación e poñer en marcha unha plataforma que permita presentar toda a documentación online. En definitiva, queremos estar mellor preparados, que Galicia estea mellor preparada para os retos ambientais e climáticos e situarnos na vanguarda agora de regular con todas as garantías o impacto ambiental de empresas ou industrias. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, acordamos destinar 430.000 euros para seguir axudando as salas privadas de artes escénicas nos anos 26 e 27. Antes facíase de xeito anual esta convocatoria, agora, respostando a unha demanda das propias salas, o que facemos é darlle un carácter bianual para mellorar a estabilidade financeira e permitirlle estas salas que poidan planificar os seus proxectos a máis longo prazo. Poderán presentarse salas que teñan ata 150 localidades e que, como mínimo, celebren 50 representacións ao ano. Neste ano 2025 teñen que ter chegado como mínimo a 50 representacións para optar as axudas que hoxe aprobamos, que poden ser ata 75.000 euros para contratar dereitos de autor, pagar o persoal, publicitar as obras, todos os gastos inherentes ás representacións que se fan nestas salas. Tamén a proposta da Consellería de Cultura hoxe coñecimos un balance das actividades de carácter solidario e intercultural que puxou en marcha a Xunta de Galicia durante este ano e que supuxeron un investimento récord, 2,2 millóns de euros. Son, en realidade, dúas liñas, unha ao programa Erasmus Plus Xuventude, que permite que mozos e mozas galegos realicen prácticas en empresas ou en entidades oficiais de ámbito europeo. E despois está o Corpo Europeo de Solidaridade, que impulsa a participación da mocidade en diferentes actividades solidarias tamén cun ámbito europeo. 66 proxectos solidarios ou de intercambio cultural foron subvencionados con estes 2,2 millóns de euros e chegaron a máis de 2.600 mozos e mozas. Cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, acordamos un convenio co Concello da Guarda
para reformar a piscina municipal e facer as instalacións máis hostiles e accesibles. O investimento total é de 2,8 millóns de euros, dos cales a Xunta de Galicia vai a chegar 615.000. Digo, para conseguir reducción de costes enerxéticos, máis eficiencia, un 80%, renovación de envolvente, melloras de iluminación e eliminación de barreiras arquitectónicas. 2,8 millóns, dos cales, a Xunta aportaría 615.000. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Vivenda, hoxe acordamos destinar casi 5 millóns de euros, algo máis de 4,8 millóns, para completar as obras de mellora da estrada Lugo 231 que une Friol con Palas de Rei. Recordarán que a semana pasada anunciábamos máis de 32 millóns de euros en investimentos previstos en estradas da provincia de Ourense e agora seguimos vertebrando o interior de Galicia con este investimento nunha estrada que supón unha comunicación moi importante que permite vertebrar a provincia de Lugo de norte a sur. Xa están executadas as actuacións nun treito entre Friol e Castrelo, no concello de Palas, e hoxe aprobamos estes 4,8 millóns de euros para acometer melloras nun tramo de 9,3 km que comunica Castrelo con a Bayuca, tamén no concello de Palas de Rei, ampliaremos a plataforma de estrada e reduciremos moitas curvas moi pronunciadas para aumentar a seguridade vial. Por lo tanto, seguimos avanzando no impulso dese eixo vertebrador Friol, Palas de Rei, Begonte, permite artellar boas comunicacións na provincia de Lugo de norte a sur e, ademais, ofrecerlle aos veciños desas zonas conexións directas coas que acceder a autoestradas e autovías que discurren por esa zona. Seguimos na provincia de Lugo, a proposta da Consellería de Medio Rural, acordamos declarar de utilidade pública a reestructuración parcelaria da parroquia de Retizós, no concello de Baleira Lugo, polo tanto, supón o inicio dunha nova contratación parcelaria. Recordar que no ano 2026, no vindeiro ano, os orzamentos que están en tramitación van destinar 16,7 millóns de euros a contratacións parcelarias, que son case 4 millóns máis dos adicados no 2025. Esta contratación parcelaria en Retizós, no concello de Baleira, vai afectar a 1.600 parcelas de 178 propietarios e 775 hectáreas nunha zona de intensivo uso agrogandeiro. Tamén, a proposta da Consellería de Medio Rural, coñecimos hoxe un balanzo das axudas, fomos comunidade pioneira en otorgar axudas para as gandeirías afectadas pola enfermidade hemorráxica epizótica, o chamado EHE, coñecida enfermedade como EHE. Agora temos unha nova enfermedade que motivou, como saben, dende hoxe o peche dos mercados gandeiros e das feiras de gando, pero é certo que todavía estamos facendo fronte aos últimos episodios desta enfermedade, que non é contagiosa, pero pode causar a morte das reses afectadas, que rexistrou en Galicia en setembro de hai 2 anos, no 23, o seu primeiro caso, e que despois levou a milleiros de animais afectados en moitísimas comarcas de Galicia, en casi medio cento. Estivemos dende o primeiro momento carón das explotacións, impulsamos a vacinación dos animais, medidas para evitar o contacto dos animais co mosquito transmisor, e fomos a primeira comunidade que arbitramos liña específica de axudas e o que facemos hoxe é pechar todo iso e completar o pago das axudas para paliar os efectos desta enfermidade. Deste xeito, a Xunta vai invertir neste ano, só neste ano, 5,3 millóns de euros para achegas a máis de 2.600 gandeiros que chegan ata 1.600 euros pola morte de cada animal e 4.000 para afrontar os custos de tratamento e de desinfección. Cambio de Consellería, de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe conocimos tamén un informe que eleva a Consellería de Emprego donde avalía os resultados dos últimos 5 anos dunha das liñas con máis efectividade das que promove esta Consellería. Estou falando dos programas integrados de emprego da Xunta de Galicia. Nos últimos 5 anos, 8.000 persoas encontraron un traballo gracias a estes programas que supoñen orientación personalizada, formación, acompañamento. Levamos investidos cerca de 129 millóns dende o ano 2009 para este programa que ten unha inserción laboral media nestes anos de case o 50%, 47,5%,
nestes 5 últimos anos 8.000 persoas. E recordo que para o ano 2026 hai 10 millóns de euros para seguir con este programa. Cambio de acordo, a proposta do Consello de Economía, hoxe declaramos un novo proxecto industrial estratégico para a planta de fabricación de carbón vegetal que Sallas Electricidade e Aleaciones proxecta construir no concello coruñés de Dumbría. A intención é, con esta planta, reemplazar 15.000 toneladas anuais de carbón mineral por outro elaborado a través da madeira, por lo tanto, unha produción moito máis ecolóxica. O investimento vai ser casi de 22 millóns de euros e creará directamente, máis os indirectos, máis de 30 postos de traballo. A previsión, logo esta declaración, é que as obras arranquen xa no vindeiro mes e estean rematadas antes de que remate o ano que ven e, polo tanto, unha maneira tamén de darlle continuidade e asegurar a permanencia da actividade desta fábrica que se amplía con esta mellora, este PIE, por valor de máis de 26 millóns de euros para facer 21,6 millóns de euros para facer este novo investimento nesa factoría. Bueno, dous acordos de sanidade. O primeiro ten que ver coa intención de seguir consolidando a Galicia como referente en moitos dos cribados relacionados co cancro que se fan a día de hoxe en España. Fomos pioneiros na posta en marcha de programas piloto de cribado de cancro, de próstata e de pulmón. Hoxe, este acordo ten unha doble faceta. Primeiro, coñeceu o Consello de Xunta de Galicia os resultados do programa piloto de cribado de cancro de pulmón que se estaba facendo na área sanitaria da Coruña. Participaron 273 persoas, das 273 persoas que se convidaron a participar, fixérono, dixeron que sí. O 72% dos pacientes detectáronse 5 casos de cancro, o 60% dos detectados en fase inicial, e, ademais, descubríronse, gracias a estes cribados, outros problemas de saúde en casi un terzo dos pacientes convocados. Pois ben, coñecido este balance, o que facemos hoxe é acordar que este, en principio, como programa piloto, este cribado de cancro de pulmón se estenda a todas as áreas sanitarias de Galicia. Por lo tanto, dirixiremos as persoas entre 55 e 74 anos que fumen actualmente ou deixaran de facelo nos últimos 10 anos. 49.000 persoas en total van ser as convidadas a participar neste cribado a través do sistema que está utilizando, un SMS, tamén convocatoria a través do correo. O que imos facer inicialmente é sometelas a un TAC e, no caso de ter algunha anomalía, pois xa se activaría as vías rápidas necesarias para facer novas probas. Xa digo, o acordo de hoxe é estendelo tamén como proba piloto ao resto das áreas sanitarias e, se funcionara eficazmente, como así esperemos, con eso a Consellería de Sanidade avaliará a viabilidade de incluir este cribado na carteira de servicios xerais que ofrece o Sergas, en función dos resultados desta ampliación como programa piloto a todas as áreas sanitarias. E outro acordo, decía que había máis acordos en materia de sanidade, é coñecer os resultados do programa de alerta escolar que se ven implantando, que está implantado onde hai anos nos centros educativos galegos e que busca garantir unha atención inmediata e eficiente aos nenos que teñan patoloxías crónicas e que poden sufrir algunha crise aguda mentras están nos centros educativos, que pode chegar incluso a poñelos en perigo de morte. Por lo tanto, hoxe coñecimos que este programa nos últimos anos atendeu a máis de 9.000 rapaces que tiñan, sobre todo, patoloxías relacionadas con alerxias, con diabetes ou con epilepsia, que van formando unha base de datos a disposición do 061, que, en caso de calquera incidencia, os identifica, pode identificarlos de xeito inmediato, e dar instruccións, pois, en principio, aos profesores ou persoal dos colexios, para decirlles como teñen que funcionar unha vez identificado o neno ou nena, a medicación que precisa e dar instruccións precisas sobre como hai que actuar, xa digo, a partir dese momento. Dos máis de 9.000 inscritos, a gran maioría, máis de 5.000, teñen alerxias, sobre todo alimentarias, casi 2.000 epilepsias, 780 diabéticos e 146
asmáticos e hai que decir que un programa de éxito dende o 1 de xaneiro deste ano inscribironse en inscripción voluntaria, lóxicamente, ten que partir das familias, dos pais e das nais, nos 10 primeiros meses ainda non está pechado o 10º mes, pero bueno, nos 10 primeiros meses deste ano incorporáronse 1.130 novos alumnos a este programa especial de detención deste tipo de patoloxías e actuación. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Facenda e dentro da aposta da Xunta de Galicia por combinar a utilización de novas tecnoloxías no ensino co papel do libro tradicional e dos ferramentas tradicionais para utilizalas no ensino, ese modelo híbrido de ensinanza, a parte que corresponde a novas tecnoloxías, lóxicamente, compre seguir actualizando e mantendo en perfecto estado. E o que acordamos foi licitar un acordo marco para cubrir as necesidades de ordenadores que vayan ter os centros educativos galegos nos vindeiros 30 anos. É marco porque vai estar en función dos que sexa necesario ir reemplazando porque se estropean polo tempo da antigüedade, polo tanto, este acordo marco que hoxe acordamos licitar ten un límite máximo de 30 millóns de euros para a adquisición de ordenadores nos próximos 3 anos. En principio de división son 10.000 ordenadores de sobremesa, 10.000 portátiles e 28.000 ultraportátiles. En total, ata 48.000 novos ordenadores que se poderían adquirir con este acordo marco que hoxe aprobamos e irían destinados aos docentes, estudantes ou a reforzar os recursos que teñen os centros nas súas aulas. Cambio de acordo, sigo na Consellería de Educación, este acordo anterior de Facenda, porque quen as adquire é a Antega, pero, bueno, era ámbito educativo, e hoxe, dentro de todos os acordos, as boas novas que estamos coñecendo sobre a posición pioneira de Galicia en inteligencia artificial e en supercomputación. Saben que temos funcionando xa o Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA, que destiñamos 56 millóns de euros á construción dun novo edificio para o CESGA. Pois dentro deste acordo de 56 millóns de euros, o que hoxe determinou o Consello da Xunta de Galicia é declarar proxecto estratéxico de investigación pública, unha nova figura, a construción do novo edificio do Centro de Supercomputación de Galicia. Son 13 millóns de euros, decía que en total son 56, 13 irían para a construción do edificio, que é o que se declara agora proxecto estratéxico de investigación pública, e o resto sería para equipamento do centro con eses ordenadores cuánticos. Que significa esta declaración que os acordamos? Pois tramitación preferente urxente, prevalencia sobre o planeamento urbanístico, exención de contar con licencia municipal, porque recordo que as obras do novo edificio que comenzarán nos vindeiros días teñen que estar rematadas a mediados do ano 2026 para albergar ese novo supercomputador cuántico Finisterrae 4, que vai ter un custo de 34 millóns de euros, que xunto aos custes desta obra, ou se todo este acordo, chegarían a esa cifra que decía antes de máis de 50 millóns de euros. E, ademais, recordo tamén que Galicia tamén vai ser sede dunha das 6 novas fábricas de inteligencia artificial que vai haber en toda Europa, un proxecto que conta cun orzamento de 82 millóns de euros e que tuvo, hai pouco o coñecíamos, unha importante concesión de subvención europea. Outro acordo en materia de educación, os acordamos incrementar en máis dunha terceira parte, un 35%, as achegas que a Xunta de Galicia destina ás universidades para que reforcen o equipamento de investigación. Isto está dentro do plan de financiamento das universidades por parte da Xunta de Galicia e a este reforzo dos equipos de investigación adicamos con este acordo 12,5 millóns de euros, que son 3,3 millóns de euros máis que na anterior convocatoria. Vai ser a Universidade de Santiago de Compostela que reciba máis fondos, 5,1 millóns, seguida da Universidade de Vigo 4 e a de Coruña 3,4 millóns de euros, e poden destinalos ou ben a mercar equipos e programas informáticos para mellorar as ensinanzas, por así decirlo, ordinarias que se imparten nas universidades, graos e mestrados, e tamén hai outra liña que poden adicar as universidades a reforzar o equipamento da rede CIGUS, dos centros
de investigación de excelencia que de cada universidade dependen algún tipo destes centros. E, por lo tanto, xa é un material máis sofisticado, impresoras 3D, brazos robóticos, incubadoras de CO2, pero tamén pode ser adquiridos con esta cantidad de 12,5 millóns que, insisto, un 35% máis que a destinada no último exercicio orzamentario. Cambio de consellería, proposta da Consellería do Mar, dentro da estatus que ten Galicia de potencia pesqueira no eido da acuicultura, hai pouco traíamos un acordo moi importante para axudas ás empresas de acuicultura, pero tamén Galicia é rexión líder en Europa na transformación dos produtos do mar. Máis do 50% da facturación do sector do congelado en todo o país está aquí en Galicia. Por lo tanto, hoxe o que fixemos foi aprobar a distribución dos cerca de 15 millóns de euros que imos destinar este ano a mellorar a competitividade e a rendibilidade das PEMES que en Galicia se dedican á transformación dos produtos do mar. Son 4,2 millóns de euros máis que na última edición destas axudas, que foron 10,5 millóns, ora chegan casi os 15, e o objetivo é seguir reforzando a calidad dos produtos, mellorar a eficiencia enerxética e incrementar a seguridade laboral. A distribución que hoxe aprobamos vai beneficiar a 48 proxectos que, ademais, van mobilizar con estes 15 millóns, prevemos mobilizar cando menos 24 millóns de euros, que serían aportacións da parte privada beneficiada por estas axudas. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Presidencia, ten que ver con toda a actividade de tramitación administrativa que a Xunta de Galicia ven facendo tras a convocatoria no mes de agosto das axudas para os danificados polos lumes, por esa vaga de lumes que hubo especialmente no mes de agosto, especialmente en Ourense, pero non só, tamén en outras provincias, especialmente tamén na de Lugo, e os que viñeron no mes seguinte, basicamente. Por lo tanto, sempre dixemos que era tan importante estar durante o momento en que os lumes se producían como despois nas axudas, a coñecen o balance das diferentes axudas que fomos convocando en materia de vivenda, cunha parte xa moi importante pagada, tamén en materia de medio ambiente, con axudas aos espacios naturais protegidos, aos tecores, a empresas. Antes de que remate o ano, temos o compromiso de que estea pagado cando menos o 80% das axudas solicitadas a Consello de Medio Rural en explotacións, en pasteiros, foron o número máis numeroso e teñen unha tramitación que require inspeccións antes do pago. Estamos neso, antes do 80%, antes de que remate este ano, estarán pagadas cando menos o 80%, e despois tamén hai outras que todavía están, convocáronse hai pouco, recordarán as de turismo, e hai unha liña de axudas, das que ahora dará conta o conselleiro, 5 millóns de euros, para axudar os concellos que foron afectados pola vaga de lumes e que tiveron que tanto facer gastos eles mesmos como, en algúns casos, demandar dos veciños deses concellos tamén a súa axuda, e esta liña cubre os gastos que lle supuseron eses veciños colaborar cos seus concellos durante a vaga de lume. Son 46 concellos, e agora, para dar máis detalles desta distribución e do minuto resultado desta convocatoria, dou a palabra ao Consello de Presidencia. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Toca comparecer nesta rolda de prensa para informar da concesión de axudas aos concellos para cubrir os gastos derivados da vaga de lumes deste verán. Como saben, a finais de agosto deste ano, nun Consello extraordinario, o Goberno galego aprobou un paquete de medidas para impulsar a reconstrución das zonas afectadas polos incendios con axudas tanto a particulares, a empresas, a tecores, como decía o presidente, a distintos tipos de entidades. Nese marco de acción tamén creamos un fondo extraordinario específico directamente relacionado ou enfocado ás corporacións locais. En primeiro lugar, nos reunimos presididos polo noso presidente con todos os concellos que foron afectados por estes incendios que estiveron
nunha situación dúas durante a vaga de incendios e lles explicamos un pouco como iban a ser todas as axudas, pero tamén entre elas lles explicamos que iban a ser as axudas dedicadas aos propios concellos. En segundo lugar, informamos desta iniciativa directamente por carta a todos estes concellos, explicándolle as axudas de maneira e a maneira tamén de canalizalas coa Xunta de Galicia. Foi a través de convenios con cada unha das administracións locais solicitantes e xa están tramitados e listos para a súa firma. Serán enviados a proposta aos concellos ao longo da mañá do día de hoxe. Como resultado, 46 concellos presentaron a solicitude para as axudas de declaración de danos. Estes 46 concellos vanse a beneficiar dunha partida de 5 millóns de euros distribuída da seguinte forma. Deses 5 millóns de euros, 4,1 millóns de euros van adicados a investimentos. Destes investimentos hai unha parte que se van a levar a cabo no ano 25, no que estamos, que é unha parte máis pequena, unha dotación de 1,5 millóns de euros, e o resto, 2,6 millóns de euros, que é a maior parte do investimento, serán para xustificar ao longo do ano 26. E 900.000 euros é para gasto corrente, que é para xustificar ao longo deste ano 25. Para máis detalle, recibíronse 41 solicitudes para investimentos. Delas, 30 destas 41 solicitudes van a recibir o 100% da cantidade que solicitaron, o que representa o 73% dos concellos. É dicir, o 73% dos concellos van a percibir o 100% da cantidade que solicitaron para investimentos. E se nos fixamos no gasto corrente, pois houbo 38 solicitudes e desas 38, 32 solicitudes tamén terán a cuantía total para ese orzamento que solicitaron, o que equivale ao 84% dos concellos. Se falamos da distribución por provincias, pois, lóxicamente, hai unha porcentaxe moi elevada na provincia de Ourense, en concreto, 31 concellos van a firmar un convenio para danos sufridos pola vaga de lumes na provincia de Ourense. Na provincia da Coruña son 3, o igual que na provincia de Lugo, e na provincia de Pontevedra son, finalmente, 5 concellos. Que gastos se poden cubrir? Pois, como lle explicamos aos concellos no seu momento e tamén lle explicamos despois por carta, pois van a percibir os gastos derivados das actuacións levadas a cabo polos concellos como consecuencia dos incendios e os danos causados nos bens de titularidade municipal, como os gastos nos que incorresen os veciños pola súa colaboración coa extinción e que fosen resarcidos polos concellos, sen que en ningún caso o importe da subvención, lóxicamente, supere a cuantía do orzamento declarado polo Concello. Se inclúen obras de demolición, de reparación, de mantemento, reposición, rehabilitación, restauración ou reforma das infraestructuras ou equipamentos ou bens municipais afectados polos incendios. Gastos tamén de limpeza e restauración ambiental das infraestructuras, equipamentos ou bens municipais afectados polos incendios, incluída a recollida e traslado de restos. Os gastos de alugueiro, combustible e reparación de maquinaria e vehículos, os gastos de traslado, aloxamento e mantenza da poboación evacuada ou do personal operativo na extinción e que o Concello tivese que asumir, gastos de adquisición de material para a reposición de servicios afectados polos incendios e a posta a disposición do operativo de extinción ou, en xeral, calquera outro directamente relacionado coa situación dos incendios de 2025 en bens de titularidade municipal. Con estas axudas, pois, damos un paso máis, despois de que o resto de consellerías tamén estén resolvendo as súas convocatorias, e o que pretendemos non é máis que estar ao lado dos afectados polos incendios, neste caso, ao lado dos concellos, para que podan reparar canto antes todas aquelas infraestructuras que puderon resultar dañadas por estes incendios, pero tamén ao lado dos veciños, que tamén colaboraron en moitos destes incendios, que estiveron a pé cos servicios de extinción, botando unha má, e en moitos casos pois empregando recursos que agora poden tamén ser resarcidos por parte da Xunta de Galicia. Por lo tanto, estes propostas de convenios, como lles dixen, serán enviados a estes 46 concellos na mañá do día de hoxe e firmados tan pronto os concellos poidan, pois se firmarán, se pode ser, nesta semana. E isto era todo con relación a isto. Se teñen algunha dúbida, tento explicarla.
Bos días, conselleiro. Unha dúbida sobre isto e outra sobre outro asunto, se pode ser. Sobre isto, hai algúns concellos que teñen problemas coas escorrentías de auga porque chega cinza aos servicios de suministro. Queria preguntar se poden incluir aquí os gastos derivados diso ou se ten a Xunta algunha outra vía para botarlles unha man a estes concellos afectados. E outro tema é sobre a regulación das licenzas VTC. Non sei se se plantea a Xunta modificar o regulamento actual e incluso se poderían traballar dentro dos termos municipais, non solamente de forma interurbana. Gracias. Na primeira pregunta decía sobre as escorrentías, perdón, que non lle... Sí, sobre as cinzas, sobre a perda de calidade de auga nos concellos. Non sei se poden incluir en isto ou é outra, ou a Xunta pensa outra solución. Sí, nese primeiro caso, seguramente o presidente pode ter máis información, pero efectivamente, dende o primeiro día sabe vostede que a Xunta se puso a traballar na parte que nos corresponde, na conca hidrográfica que lle corresponde a Galicia, se levaron a cabo traballos dende o primeiro día para evitar que as cinzas dos incendios acabasen nos cauces dos ríos, que chegasen ao mar e que houvese algún tipo de problemas. Se puxo a disposición e a colaboración coa conca hidrográfica do Estado, que é a que leva a maior parte dos montes, neste caso afectados en Ourense, e sei que tamén levaron a cabo traballos, pero non lle podo dar máis información. Con respecto a infraestructuras que puderon ser danadas nos incendios, como, por exemplo, captación de augas, pois se poden recoller neste tipo de axudas que hoxe lles estábamos falando en da Consellería de Presidencia. Son infraestructuras de titularidade municipal, sempre que sexan de titularidade municipal, e se resultaron danadas polos incendios, ben na súa captación, na súa distribución, pois, lóxicamente, se poden acoller a este tipo de axudas. E con respecto ao segundo tema das VDCs, pois saben vostedes que a legislación que temos a día de hoxe lle permite a Galicia dar as licencias de ámbito nacional por delegación de unha competencia que fixo o Estado no seu momento, era ministro o señor Ábalos, e a partir dese momento nos concedemos unha licencia que lles autoriza a facer traslados intermunicipal, é dicir, con orixen e destino en distintos concellos, sempre cando a licencia corresponda con un vehículo eléctrico de emisión cero. Esas licencias nos as seguimos concedendo e lle corresponde aos concellos dar outro tipo de autorización en Galicia para que podan facer tamén traxectos urbanos. A día de hoxe non están permitidos. Saben que temos un servicio de inspección por parte da Xunta de Galicia que fai inspeccións. Froito desas inspeccións se levantan actas que son trasladadas aos concellos, que son os que teñen a día de hoxe a competencia para poder realizar unha sanción, expedir unha sanción aos que infrinxen a lei a día de hoxe. De feito, tiñamos enviado tamén ao Concello de Santiago algunhas infraccións detectadas na propia estación de tren en Santiago de servicios contratados polo propio Concello para facer viaxes dentro do propio término municipal, pero iso xa lle corresponde ao Concello levantar a súa infracción e comunicarlle ás VTCs. E, adicionalmente, saben tamén que lles enviamos, porque o dixemos en prensa, o dixemos aos medios de comunicación, lles recordamos a todas as licencias de VTC que hai a día de hoxe en Galicia, cal é a normativa aplicable, cales foron as condicións nas que foron concedidas esas licencias e, polo tanto, cales son o que se teñen que ater a día de hoxe para prestar os servicios en Galicia. Moitas grazas. Bos días, presidente. Dúas cuestións. Quería preguntarlle en primeiro lugar polas declaracións da ministra de Infancia e Xuventude que falaba dun sesgo racista da Xunta na acollida de migrantes e avanzaba un real decreto para impedir centros de acollida como que a Xunta montou en Monforte por ser demasiado grande e que apostan por un modelo máis pequeno. E sobre outro orde de cousas tamén quería preguntarlle, Santiago está hoxe en servizo de bombeiros, se a Xunta está disposta a prestar algún tipo de axuda ou se garanten as condicións de seguridade a través do 112. Gracias.
Sí, respecto á primeira pregunta, que é mellor non tomarse en serio, as declaracións dunha ministra que o que fixo toda agora é improvisar absolutamente, non dar ninguna información, leválo todo a feitos consumados. Levamos meses pedindo unha planificación do envío dos menores, sin negarnos a acollelos en ningún momento, simplemente dicindo que queríamos facelo ben e iso necesitaba planificación e financiamento. Ninguna das dúas cousas. Empezaron o envío pois prácticamente sin previo aviso e agora empezan a poñer condicións que nin eles mesmos cumplen. Eu quero recordarlle á ministra e ao Goberno Central que teñen máis de 1000 menores dos cales teñen que facerse cargo por unha sentencia do Supremo e ata agora non superon que facer e agora se descolgan con isto. Simplemente esta aplicación suporía ter que pechar os moitos dos centros que están funcionando agora de maneira axeitada en Galicia, que superan esa cifra, e que é unha cifra que, sin saber moi ben os criterios, sin ter outra idea de por que o di, máis que, insisto, a improvisación e a incomunicación máis absoluta cos que somos responsables de acollemento, non sale agora a ministra con isto. Eu creo que é importante atender ben os menores, con independencia do tamaño do centro, porque 15, non 20 e non 10, bueno, son improvisacións e así nos vai. Eu volvo a decir que isto se tiña que ter feito doutra maneira e que, en todo caso, Galicia vai facer todo o que este na súa man para cumprir coa súa obriga e por eso estamos tomando as determinacións que estamos tomando. Respecto á pregunta do Servizo de Extinción en Santiago, ben, xa o estamos facendo, teño entendido, incluso polos medios de comunicación, non teño información directa da Xunta que foron cubertos en algún momento complementados polos servizos do redor que dependen dos consorcios provinciais, incluso proteccións civils, as que tamén apoia a Xunta de Galicia, pero sobre todo os servizos de bombeiros provinciais que dependen, como saben, da Xunta de Galicia e da Diputación. Hai tempo que hai unha proposta en riba da mesa para comarcalizar o servizo e iso supoñía tamén actuar nos recursos humanos do que sería Parque Matriz ou Parque de Santiago, unha proposta na que estábamos de acordo tanto a Diputación da Coruña como a Xunta de Galicia e que ata día de hoxe non se materializou. Por tanto, eu tamén lle pediría ao Concello de Santiago que todos estes meses que xa pasaron sin ter unha resposta que se faga canto antes para cubrir os servizos da comarca, non para cubrir os servizos da cidade, que é responsabilidade de cada concello, pero en todo caso todo está relacionado e esta é a situación. Boa tarde. Queríalle preguntar sobre a situación de Carlos Mazón despois do que estamos sabendo estes días sobre o que fixo na tarde da Dana, despois das manifestacións que continúan, incluso algunha enquisa que conclúe que incluso os votantes do PP pedirían a súa dimisión. Quero lle preguntar se vostede pensa que el debería tamén pensar na posibilidade de dimitir e convocar eleccións. E, por outra banda, Paula Prado equiparou a semana pasada as manifestacións, as protestas na rúa, coa Cale Borroca. O que lle quero preguntar é se vostede está de acordo con que protestas como, por exemplo, as que convoca o profesorado esta semana teñen algún tipo de relación co terrorismo. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, xa me teño manifestado outras veces unha decisión persoal. E o que ten dito é que o que quería facer era ser a parte principal no impulso que corresponde como presidente do goberno desa comunidade na reconstrucción. Isto é o que dixo e, polo tanto, eu creo que o que ten que estar facendo e ao final a decisión de se presenta ou non creo que é unha decisión en primeiro lugar persoal, fora de outros condicionantes e en todo caso se así o fixera ou se non o fixera pola expresión, as manifestacións que houbera é unha cousa que lle corresponde ditaminar os valencianos, os desa comunidade, que son os que teñen que xulgar todo o que pasou e como se están facendo as cousas. Respecto á segunda pregunta, bueno, eu creo que o que dixo a secretaria xeral do Partido Popular de Galicia era que algunhas das manifestacións que se poden estar producindo, ou mellor dito, algúns dos que participan nesa manifestacións e que non ocultan a súa, desde logo entendo que a eles se refería,
non ocultan a súa intención de utilizar o conflito, a algarada, como eu teño dito nalgúnas intervencións parlamentarias, o crear tensión como ferramenta en sí mesmo como un instrumento político. E, polo tanto, eso tiña que ver moito tamén coa Cale Borroca, pero é que os mesmos que din eso pertencen a un partido que se senta con aqueles que sempre defenderon e apoiaron a Cale Borroca como un instrumento político. Por lo tanto, non topo ninguna contradición e iso non ten que ver, lóxicamente, nin se pode xeralizar, nin creo, estou seguro que ela non quería facelo a todas as manifestacións. Me teñen escoitado moitas veces decir que a mí me consta que en moitas manifestacións hai moita xente de boa fe, pode estar de acordo ou non cos seus posicionamentos, pero teñen todo o dereito do mundo. Outra cousa é cando se utilizan este tipo de actividades como instrumento político. Iso é o que a Cale Borroca e iso que defenden algúns que van a pasar o fin de semana cos que sempre estiveron nesas posicións. Boa tarde. Eu quería facerlle unha pregunta sobre o traspaso de competencia da P9. A semana pasada o Goberno volveu a amosar a través do Congreso so negativa. Eu quería saber como valora vostede isto e se hai algunha novidade en canto a xuntanzas ou avances nese sentido. Gracias. Non, eu o valoro como a gran tomadura de pelo do Partido Socialista e do Goberno Central, co aplauso, non é ningunha novidade do Partido Socialista de Galicia, que sempre lle vai parecer ben calquera cousa que se faga, incluso isto, todo o que nos dixeron, todo o que dixeron en campaña electoral, todos os compromisos, e ao final, cando chega a hora da verdade, negativa. Eu, polo menos, agradezo que, por fin, deixen de intentar tomarlle o pelo a xente, creo que non estaban conseguindo, manifesten o que xa sospeitábamos, que non teñen ningunha intención, nin o presidente do Goberno, nin o Goberno, nin os socios que o apoian, de cumplir con aquelo o que se tiñan comprometido, con esa tramitación que sempre eternizaban, agora xa sabemos por qué, e co que anunciaron en campaña electoral. Eu lamento constatar unha vez máis que o Partido Socialista en Galicia é simplemente un aplaudidor de todo o que poida facer o Goberno Central, ainda que perxudica a Galicia, e constato o mal pésimo, máis ben lugar, no que queda o Bloque Nacionalista Galego. Esta era unha das súas propostas estrela, un dos compromisos que decían que tiñan atado, e ao final vemos que lles tomaron o pelo como sempre. Bo día, presidente. A secretaria xeral do seu partido denunciou onte unhas mensaxes en redes sociais dun señor que foi número 4 da lista do BNG das eleccións europeas. Supoño que coñece o intercambio de os mensaxes que puso este home. Hoxe o BNG di que non, que se separa desas mensaxes, que non os apoia. Non sei se considera que é suficiente ou pensa que o Bloque debería tomar outras medidas. Gracias. Mire, esa pregunta se resposta moi facilmente. Que estaría dicindo o Bloque se quen puso esas barbaridades, eses disparates, fora unha persoa tan vencellada ao Partido Popular como de quen estamos falando o está o BNG, incluso formando parte das listas electorais. Como sempre, xa estamos vendo a reacción. Era esperable, tibieza, manifestacións xenéricas, descolgarse un pouco dicindo que son mensaxes persoais, pero ningunha condena directa, non a podemos esperar. Sería todo o contrario, se non há dúbida, e creo que a ninguén lle cabe ninguna dúbida, si a situación fora ao revés. Por lo tanto, eu xa perdín as esperanzas, xa non sei o que ten que facer unha persoa vinculada ao BNG para que o BNG, a súa máxima dirixente, o condene sin paliativos e diga o que seguro que está pensando a inmensa maioría da xente. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é que este venres anunciou o Goberno español un acordo, un pacto co Goberno alemán para avanzar no que sería a oficialidade do catalán, galego e vasco na Unión Europea. Independentemente que despois parece ser que desde o Goberno alemán non se dá unha visión tan positiva deso, a miña cuestión é como valora vostede que o Goberno español contacte, teña pactos con gobernos de outros estados da Unión Europea para avanzar na oficialidade do galego, vasco e catalán, e se desde a Xunta de Galicia, como no seu día fixeron outros gobernos como o vasco ou catalán, faz algún tipo de xestión, contacto na Unión Europea para conseguir a oficialidade, neste caso, do galego. A segunda cuestión que lle quería preguntar era respecto do Concello de Noia, donde o PP xustificou 30.000 euros, perto de 30.000 euros de asignación municipal a grupos políticos, que se gastaran en cervexa, viño e outros produtos deste tipo. Grazas. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, teño clarísimo, mire, o señor Pedro Sánchez, creo que hai poucas dúbidas non lle importa en absoluto a oficialidade
do catalán, do euskera e do galego en Europa. Non lle importa absolutamente nada. O que lle importa é que lle concedan un pouco máis de carrete, de vida, ao señor Puigdemont, e este é unha das exigencias que fixo. Por lo tanto, pouco que decir sobre ese anuncio. O anunciaron como gran acordo, como se se estivera feito todo, pero que non lles durou nin 24 horas. Saleu o máximo responsable do goberno alemán dicindo que non variara a súa postura e, por lo tanto, todo o que estaba intentando decir o goberno español non era tal, e, dende logo, non era como se estaba anunciando, e xa sabemos porque estaba intentando presentar así. Por lo tanto, pouco máis que comentar sobre ese asunto, e a nosa postura, xa teño manifestado outras veces, non ten variado en absoluto. Digo, a postura do Goberno da Xunta de Galicia. Respecto á segunda pregunta, coñecín hoxe polos medios de comunicación, bueno, en principio son uns gastos dunha asignación que xestiona o grupo e que non coñece outra cousa que o que se dixo aí, tería que verlos en detalle, e en todo caso, se houbera algunha ilegalidade, supoño que se podían depurar, pero que non sei se as hai, non sei se un uso aceitado ou non, sei que chaman a atención algúns conceptos, pero había que ver en que contexto e baixo que circunstancias. Moi ben, moitas gracias.